O Diververán 2018 chegou a súa fin na Illa de Arousa coa celebración dunha grande festa. Concello, organización e cativos amosáronse moi satisfeitos e contentos coa actividade que se leva desenrolando durante xullo e agosto no municipio. Éxito total e absoluto. Teño que dicir que o proxecto en papel que tanto nos gustou e que analizamos todo o equipo de goberno, pois cumpriu con creces as nosas expectativas. Excursións, xogos e deportes, pero que lles parece si deixamos a estes pequenos protagonistas que nos conten en primeira persoa cales foron as súas actividades favoritas? Escoiten. Que en este mes fuimos de acampada. Cando fomos de acampada e cando fomos a montar en calla. Todo. A min todo. Bueno, sí, me gusta a acampada, pero máis do fútbol. Hoxe fixemos a festa da agua e xogamos todos cos pistolas e pasámonos moi ben. Había peixe pequeno que se llamaba tiburones, como a los outros tiburones grandes. O sea, que a ti lo que máis te molou foi el rollo del mar, ¿no? La temática. Na actividade este ano participaron case un centenar de rapaces, moitos deles, aparte de participar en xullo, tamén o fixeron en agosto. Ademais, a organización incluiu no programa deste ano un plan madruga para aqueles rapaces que por conciliación familiar tiñan que incorporarse unha hora antes ás actividades, tal e como nos explicaba unha das responsables da iniciativa. As quendas son de 2 meses, pero houve moitos que repetiron os 2 meses. Outros só viñeron en xullo, outros só viñeron en agosto, pero si a maioría repetiron. A era de 10 a 2. Pero este ano sí que establecemos un plan madruga adicional que todos aqueles pais que por conciliación de vida laboral e familiar quixeran deixar os meninos ás 9 era un servicio extra e totalmente gratuito, sin coste adicional para os pequenos. Dende o Concello agradecen tamén a confianza dos pais ao deixar os rapaces participar neste tipo de actividades e non desbotan a posibilidade dun novo Diververán, iso sí, no 2019. Sexa como sexa, hoxe quedounos claro que o mellor Diververán 2018 foi na...